Érase unha vez un monstro chamado Manuel que vivía nunha cova e quería comerse aos nenos porque tiñan sangue doce. Os nenos cansáronse do monstro Manuel. Decidiron facerlle fronte. ¡Secuestrando a súa mascota! Unha sanguijuela chupa sangue. Cando por fin o conseguiron, O monstro púxose moi triste e decidiu pedirlle perdón a todos os nenos. E desde aquel día decidiu xogar con todos os nenos do mundo. Hola, chámome Paula, teño 7 anos e vivo en Celanova. Hola, me llamo Lina e tengo 7 anos e vivo en Celanova. Chámome Miguel, tengo 6 anos e vivo en Celanova. Hola, chamo Alex, teño 11 anos e vivo en Celanova. Chamo Mariana teño 8 anos e vivo en Celanova. Hola, chamo Sara e teño 9 anos, vivo en Celanova. Chámome Isaac, tengo 7 anos e vivo en Celanova. Chámome Sara, teño 11 anos e vivo en Celanova. hola, me chamo Marta e tengo 11 anos e vivo en Arense. Hola, chámome Andrés, teño 9 anos e vivo en Celanova. Hola, chámome Aldera e vivo en Celanova. Teño 8 anos e vivo en Celanova. Hola, chámome Isabela, tengo 6 anos e vivo en Celanova. Hola, chámome Aroa, teño 9 anos e vivo en Celanova.